Allariz acollerá do 26 de setembro ao 12 de outubro unha nova edición das Xornadas de Carne de Boi, que este ano alcanzan a súa edición número 14, consolidándose como unha cita gastronómica de referencia no calendario autonal de Allariz. Nesta edición de 2025 participan 21 establecementos locais que ofrecerán unha ampla e variada proposta culinaria na que a exquisita carne de boi de Allariz será protagonista. Os establecementos van elaborar tanto tapas como menús e pratos especiais adaptados a todos os petos e pensados para gozar da gastronomía local en todo o seu esplendor. As tapas presentadas ao concurso competirán por ser elixidas polo público como mellor tapa 2025 mediante votación popular entre as persoas que as degusten. O prezo das tapas será de 3 euros. Un ano máis volverá ao concurso Papando no Boi, co que se premiará a fidelidade da veciñanza de Allariz. A primeira persoa con tarxeta cidadá que consiga consumir as 14 tapas participantes recibirá un premio directo de 100 euros para gastar no comercio local. Ademais, entre todas as cartillas completadas vanse sortear diferentes premios. O sorteo terá lugar o sábado 18 de outubro no mercado da Reserva da Biosfera, cando tamén se dará a coñecer a tapa máis votada desta edición. Como novidade, este ano as tardes-noites gastronómicas virán acompañadas de música en directo. Ademais, durante as mañás dos sábados no mercado da Reserva da Biosfera haberá degustacións especiais de tapas elaboradas, por suposto, con carne de boi.